Ola, benvidas, benvidos outro martes á aula de Lingua e Cultura Galegas de Galicia Aberta. Desprazámonos hoxe cara a Murias de Rao en Navia de Suarna, nos Ancares, en Lugo. Creo que nunca estivemos por estas zonas, así que hoxe será un día de grandísimas emocións. E o vídeo co que introducimos esta primeira parte da sesión está protagonizado por varios veciños desta zona de Murias de Rao, pero especialmente pola pola señora chamada Felicita de Xepe. Que temos no vídeo? Pois cantos acompañados dunha pandeira, que é algo propio desta zona ancaresa. Dentro do vídeo falamos nun intre. Y es aquello que reluce y encima de la ciflor es el vestido de la madrina que brilla con su color. La madrina es una rosa y el padrino es un clavel. La novia es un espejo y el novio se mira a él. Entra a casa la niña, entra, querida, puedes entrar, que lava lo menor mozo y había que escuchar. No vimos esa cinta, no me la enviaron. Estamos de volta, excelente o vídeo de Felicita de Xepe, espero que desfrutarades tamén deste visionado e, como vos dicía, topámonos en Murias de Rao, en Navia de Suarna, nos Ancares, en Lugo. En que comarca máis concretamente nos situamos? Pois na comarca dos Ancares. En este caso está formada por Becerreá, por As Nogais, Baralla, Cervantes, Navia de Suarna e Pedrafita. Se queredes deixarvos caer por aquí, temos certos lugares de interese que vos poden suscitar pois precisamente interese, como o ponte castelo, a ponte, perdón, e o castelo de Navia de Suarna. Neste caso, a imaxe que acompaña a diapositiva na dereita é a ponte de Navia de Suarna. Temos tamén a Reserva Natural dos Ancares, que é unha reserva da biosfera moi maravillosa de visitar, excelente, onde tedes múltiples rutas para explorala polo voso propio pé e demais. E dentro da Reserva dos Ancares temos, por exemplo, o miradoiro de Murias de Rao, entre outros moitísimos puntos elevados que vos permiten ver, observar desde diferentes alturas a Reserva Natural dos Ancares. Vedes que neste caso, pois, o valor paisaxístico dos Ancares é enorme, polo tanto, non perdades a oportunidade de vir desfrutar desa experiencia non natural neste caso. Para o último apartado de festas e celebracións destacamos, pois, por exemplo, a arquicoñecida como Festa da Androlla, a Festa da Troita ou a Festa do Borroto con chourizo como festas gastronómicas, ou outra festa tamén moi coñecida e moi popular, o San Vitorio de Baralla, entre outras moitísimas. Como vos digo sempre, hai recursos xa dos que falamos aquí nestas sesións dos martes que vos poden permitir elaborar pois a vosa viaxe ou as vosas visitas máis alá destas 4 recomendacións que eu podo dar aquí. A páxina web de Turismo de Galicia é unha opción excelente, xa traballamos con ela en outras ocasións, é unha opción excelente para pois buscar non só as datas concretas de festas e celebracións de determinados lugares, senón coñecer outras que ao mellor aquí, pois por espazo, por logística, non están recollidas. Así que lembrade que todos eses recursos que tedes enlazados dentro do material descargable que tedes na páxina web de Galicia Aberta no curso de 2025 de Lingua e Cultura Galegas, pois sempre vos serve para botar man del e organizar viaxes ou visitas ou o que precisedes en cada momento.
Pasamos á diapositiva de Lingua e Sociedade, tiramos algúns datos. Neste caso, temos diapositiva de Lingua e Sociedade porque nunca estivemos no bloque oriental, o bloque máis afastado, máis cara dereita, nesta imaxe que acompaña a diapositiva, e máis concretamente estamos dentro da área ancaresa, que é esa área pequeniña que tedes aí redondeada e que recolle pois precisamente esa parte do territorio. E o galego oriental é a realización dialectal do galego que máis se afasta da norma estándar, que menos formas achegou á norma estándar, polo tanto, é a forma de galego que máis nos chama a atención escoitar ou que moitas veces non sabemos distinguir moi ben se se trata de galego concretamente ou de astur-leonés. Por que acontece isto? Porque Murias, neste caso, pertence á comarca, á área, perdón, ancaresa, e estamos nunha zona de transición. E esta a cuestión pola que ás veces non temos moi claro se estamos falando de galego ou estamos falando de astur-leonés. Esta zona de transición, como tal, está mediada porque no continuo lingüístico do que xa temos falado aquí en múltiples ocasións, atopámonos nunha zona de contacto entre dúas falas, entre dúas linguas, se queredes. Por un lado, a parte galega, a parte de Galicia, por outro lado, a parte astur-leonesa, a parte onde se fala pois un galego distinto, non? Dentro do continuo lingüístico diremos que todo é galego, que todo é a mesma lingua, que non fai falta etiquetar con determinados nomes, senón que son formas de fala, pero sí que aquí se atopan, no caso do galego, sí que se atopan as maiores diferenzas coa utilización do estándar. Máis concretamente, temos un nome para este tipo de realizacións, de lingüísticas orais, que é a fala dos ancares, orais escritas en realidade. É unha fala concreta desta zona e a súa característica é que está mediada, que está interferida, está situada tamén situada así concretamente polas prácticas lingüísticas que se misturan unhas coas outras. Sobre as características dialectais destacamos, por exemplo, a reducción de ditongos decrecentes, e temos nuite ou nueite en lugar de noite, que sería o normativo. Temos a palatalización dos grupos latinos clave en lugar de chave, ou temos os artigos el e la, que normalmente son el e a, e como normais. Imaginadevos, en lugar de decir a miña nai, pois la mía madre ou la mía nai incluso. Calquera realizacións pode ser propia deste bloque oriental. E por último, destacamos o léxico común co astur-leonés, entre outras moitísimas cousas. Como sempre, nesta diapositiva de Lingua e Sociedade, tedes enlazado a un recurso que vos permite acceder a estas falas, a estas formas de galego, permite vos escoitalas e permite vos lelas tamén. Este recurso está enlazado aí onde vedes a palabra bloque. É un enlace que vos remite directamente a unha páxina onde podedes ver non só as áreas dialectais do galego, senón as áreas, as microsubáreas e as falas de cada unha desas zonas. Continuamos cara adiante, pasamos á diapositiva de vocabulario e hoxe traemos os medios de comunicación. Que temos aquí? Pois do 1 ao 12 substantivos que nos van permitir achegarnos a este campo léxico, non? Que son os medios de comunicación. Non un xornal. O xornal é esa, vedes, a verdade é que a imaxe deste número 1 non acompaña demasiado, non nos achega demasiada información, pero o xornal é esa publicación diaria na que se recollen os fitos, as noticias, as cuestións máis importantes que acontecen nun lugar, non? Ese sería o xornal. Chamase xornal precisamente porque sae día a día, sae de forma diaria, continuada, xornalística, non? No número 2 temos as revistas, que son pois calquera tipo de publicación, tamén periódica, non? Sobre calquera tipo, que se recolle pois nun formato concreto, que se vendía normalmente nos quioscos, agora xa nas librerías esencialmente, porque quioscos aquí polo menos nos quedan poucos. No 3 temos a radio, o transistor, vaya. Na número 4 temos unha televisión, que sería exactamente igual que noutras linguas como o español. No número 5 temos a unha persoa ointe, alguén que está escoitando algo, como vos neste momento. No número 6 temos a persoa locutora ou locutor, que é a persoa que fala. No 7, pasatempos, como no 7, pois, tedes un libro, non? Son pasatempos, pois, como eses recursos lúdicos, non? Como sopas de letras ou como
non sei, encrucilladas ou demais. No número 8, lector ou lectora, a persoa que lee algo. No número 9, espectador ou espectadora, como a persoa que observa algo, neste caso a televisión. No número 10, oír ou escoitar, para facelo de forma consciente ou inconsciente. No número 11, ler, como verbo que nos permite pois, decodificar palabras nunha folla ou nunha soporte distinto. E no número 12, ver e mirar. A diferenza sobre ver e mirar, que a mí me costa moitísimo, diremos que ver é a capacidade física e, polo tanto, é pasiva, e mirar é unha capacidade, acción consciente. Continuamos e seguimos avanzando en contido verbal e temos ese aquí o imperativo. Que é o imperativo? Unha forma verbal que se forma da seguinte maneira. O imperativo en galego ten dúas realizacións, unha singular e unha plural, e serve para dar ordes, esencialmente. Na primeira conxugación, repito, primeira conxugación, verbos que rematan en ar, segunda conxugación, verbos que rematan en er, e terceira conxugación, verbos que rematan en ir. Como sempre, verbos de exemplo, andar, barrer e partir, pero podedes aplicalo a outros verbos que rematen do mesmo xeito. Retomo o que vos estaba dicindo ao comezo desta diapositiva. No imperativo en galego, pois, dúas formas, unha en singular e outra en plural. Unha en singular, anda ti, andade vos. Na segunda conxugación, barre ti, barrede vos. E na terceira conxugación, parte ti ou partide vos. Calquera delas, pois, serve para dar unha orde, non? Pode ser de mellor forma ou de peor forma, pero serve para indicar que algo se ten que facer, que tes que facer algo. Anda lixeira, por exemplo, ou andade lixeiros, ou barrede a casa, ou barre todo ben. É o mesmo con parte ou partide. A primeira forma singular, a segunda forma plural. E agora imos falar dos usos do imperativo directamente. Para que serve o imperativo? Polo tanto, como vos dicía na diapositiva anterior, esencialmente para expresar mandato. Por exemplo, sube inmediatamente o fallado. Podemos quitarlle incluso inmediatamente, que seguiría indicando mandato, pero mellor un mandato máis feble, non? Menos mandato. Para expresar súplica ou consello, no segundo punto, pois, por exemplo, vide por aquí, por favor. Aquí, fixadevos que se diferenza do mandato porque temos un por favor. Vide por aquí, por favor, é unha súplica, pero se digo vide por aquí inmediatamente, pois volve a ser un mandato. No terceiro punto, temos que se utiliza o imperativo para formular hipóteses como failles caso, verás como te vas sentir mellor. Para formular hipóteses xa traballamos con outros recursos lingüísticos que seguro que vos acordades e se non remito vos as sesións anteriores para que poidades seguir complementando os vosos recursos de vocabulario e de léxico semántico, sintaxe e demais. Se hai dúbidas, poñémolas polo chat e despois resolvémolas, vale? E pasamos a outra cuestión que nos serve para expresar obrigatoriedade, que serve como complemento ao que falamos na sesión anterior. En este caso vamos a utilizar é obrigatorio máis infinitivo, fixadevos que é unha forma perifrástica, en realidade é máis obrigatorio máis unha forma infinitivo e isto é obrigatorio, non cambia nunca. É obrigatorio ver, é obrigatorio comprar, é obrigatorio ler ou é obrigatorio cantar. Exemplo que tedes aquí, é obrigatorio ver as noticias para estar informada, por exemplo. Ou, na súa formulación en plural, ou son obrigatorios, ou obrigatorias, ou obrigatorios, ou obrigatoria, ou que sexa, máis un substantivo en lugar de un infinitivo. Exemplo, son obrigatorias as xornadas de domingo escoitando música. Estas dúas formas é obrigatorio ou son obrigatorias nun caso máis infinitivo, noutro caso máis substantivo, son as dúas formas máis comúns de establecer obrigatoriedade no discurso en lingua galega. E, xa que falamos de obrigas, imos falar tamén de hábitos. Neste caso, cadro que vos pode axudar e ademais exemplifica as formas máis comúns, para falar de hábitos en lingua galega. Por exemplo, para falar de hábitos falamos de habitualidade, polo tanto podemos utilizar as palabras sinónimas tales como habitual, frecuente ou normal, pero tamén podemos facelo dende a antonimia, dende negar o que é habitual, entón decimos que é algo raro. Podemos tamén empregar unha fórmula negativa como ese non, e en lugar de dicir que é normal, dicimos que non é normal, entón ese normal pasa a ter un matiz diferente, obviamente, mediado polo adverbio de negación non que estamos situando ao principio.
Por se isto vos está resultando un pouco lioso, porque a min me está resultando escoitarme, así que imagino que a vos tamén, digamos que a fórmula máis fácil de comprender sempre estas cuestións lingüísticas é velo a través dos exemplos. E os exemplos están na columna da dereita, neste caso no primeiro punto. Na miña familia, é habitual ver xuntos a televisión. Fixadevos que este é habitual xa marca directamente un hábito. Eu podo dicir que na miña contorna é habitual facer calquera cousa por tola que sexa, e o ter marcado ese é habitual, pois entendemos que é un hábito, por moi reprobable ou por moi extraño que poida ser o hábito. O poñer a partícula é o habitual, estamos, a partícula non, a construción é habitual, estamos reiterando que é algo que facemos con asiduidade. Outro exemplo, na miña familia non é habitual ver xuntos a televisión. Fixadevos que aquí está a actuación non do adverbio de negación non, que serve para negar un hábito neste caso. Para falar de hábitos tamén podemos empregar, paso á segunda parte do cadrado, da táboa, perdón, tamén podemos empregar acostumar ou acostumar máis infinitivo, perdón, que aí hai unha errata. Acostumar máis infinitivo, pois eu acostumo ver, eu acostumo, non sei, mercar, e tamén podemos engadir acostumar máis a máis infinitivo. Por exemplo, fixadevos que aquí tedes conxugado ademais para que vos axude o verbo acostumar, eu acostumo, te acostumas, ela vostede acostuma, nos acostumamos, vos acostumades, eles, elas, vostedes acostuman. E aquí temos un exemplo, vos acostumades a ver moitas series e a min iso non me entretén, por exemplo. Non sei se tedes algunha dúbida, pero fixadevos sempre para cando, pois, agora temos parte de coloquio e demais, pero para cando rematen estas clases, fixadevos sempre nos exemplos. Os exemplos son as cuestións que nos van a axudar sempre a aprender unha lingua. Entón, coller exemplos e despois copialos, ir cambiando o léxico e ir formulando outras producións lingüísticas con esas fórmulas que xa están establecidas, vai ser unha das formas máis fáciles de adquirir unha competencia lingüística pois, máis completa. E continuamos. E digo vos que agora vos toca a vos poñer en práctica o falado. E digo vos, escribe unha oración onde faledes neste caso, dunha acción que realizades con frecuencia, é dicir, un hábito. Eu dou-vos un exemplo. Eu acostumo deitarme tarde e erguerme cedo. Así que eu empreguei neste caso o recurso de acostumar, pero vos podedes empregar calquera dos anteriores dos que falamos hoxe aquí. E, xa para ir rematando, antes de dar paso a esta segunda parte do coloquio, traémosvos unha recomendación interactiva que é o Podgalego. Está, como sempre, enlazado nesa palabra recomendación para que poidades ir directamente ao recurso, aínda que despois traballaremos con el brevemente ou observarémolo brevemente na segunda parte da clase. O que tedes aquí é unha páxina web onde se recollen os principais podcast en galego que podedes escoitar en aberto, ademais. Tedes aquí xa moitos que vedes xa na imaxe conxelada, pero hai outros moitos que podedes ir explorando segundo as categorías ou segundo as vosas propias gustos e demais. Agora, pasamos á parte de coloquio, pero sempre con unha achega audiovisual que nos trae, neste caso, o Centro Galego de Bahía Blanca en Bahía Blanca, Arxentina. Dentro vídeo vémonos nun intre. Ata agora. O cantar do arrieiro é un cantar moi baxiño, canta no enriba da miña resoa no carbachiño, fai despertar os señores que están
Ben, pois aquí estamos de volta con esta sesión agora de coloquio, con esta parte de coloquio. Xa sei que tiñades deberes, mandeivos nunha desas diapositivas que escribirades no chat unha acción que realicedes con habitualidade, é dicir, un hábito. Entón, mentras eu vou falando nesta primeira parte, incito-vos ou animo-vos, mellor dito, a que vayades deixando por aí os vosos comentarios e despois os comentamos, vai a redundancia, non? Entre todas e entre todos. O último co que pechamos a parte anterior, que é esa parte primeira máis teórica, era con unha recomendación. A recomendación era a do Pod Galego, que temos aquí, tedes aquí a páxina, está de la vendo seguramente na pantalla xa. En este caso, o que tedes aquí, como vos dicía, é un repositorio de contidos en galego de podcast, esencialmente, non? Podedes ver un catálogo bastante extenso de podcast que se fan en galego, pois aquí, facendo clic en ver todos, pois podedes cargar categorías, podedes ir directa... Bueno, hai nos activos e inactivos, por certo. Podedes ir directamente pois aquí a recursos como Tanto que contar, por exemplo, podedes ir podedes ir a actualidade, non? Os últimos 7 días, tedes por aquí que foi o que se cargou nos últimos 7 días. Pois, por exemplo, este de Galiza Algo Máis, Retrovolución, o programa 11 da última tempada, o programa 1467 do podcast de Corcovado Música. Tedes aquí moitísimas cousas que se facedes clic nelas, abrirásevos unha ventá emerxente e aí podedes pois escoitar eses podcast. Creo que directamente tedes que atopar o que máis vos guste, non? E igual vos podedes pois enganchar a eles. Aquí tedes un podcast, bueno, este non sei se o comentamos, perdón, este non sei por que non me vai a ir, tanto ten. Neste, sí que vai. Neste o que tedes é que me iba moi lento a carga. O que tedes aquí son recursos de podcast en portugués, por iso se chama ou podcast ou podcast PT, un pouco un xogo de palabras, e aquí tamén podedes conectarvos á radio, a radios en galego. Podedes, pois, como vedes, tedes aquí un montón de recursos para escoitar, neste caso, formatos podcast en lingua galega. Non sei, tedes dende entrevistas ou programas máis destinados ás entrevistas, como poden ser estes de Conversando con, e aquí ven pois unha persoa concreta cada día, ata outras máis tradicionais como as radioleiras ou calquera outra que vexades por aquí. Vedes que hai bastantes cousas onde escoller e que son todas de balde, están todas en aberto e son, polo tanto, contidos que vos serven moito para seguir aprendendo lingua e cultura galegas. Queda por aí ese recurso e aproveito tamén para dicir que hoxe aínda non o dixen, que tedes todos estes materiais que imos vendo nas sesións dos martes, tedelos todos colgados na páxina web de Galicia Aberta, en Aula Galicia Aberta, no curso de Lingua e Cultura Galegas do ano 2025, que é este no que estamos. Estamos chegando ao final, ademais, desta formación, non? E agora xa tedes aí moitísima información, moitísimas clases colgadas, moitísimos documentos en PDF e, polo tanto, moitísimos recursos que vos poden servir para seguir traballando en lingua e en cultura galegas. No caso das recomendacións, que son sempre coas que pechamos a clase teórica, están sempre enlazadas na palabra recomendación da última das diapositivas arriba. Iso sempre vos leva sempre un enlace que vos leva á páxina web ou á páxina do libro, se foi unha recomendación de libro ou o recurso co que faláramos, co que traballáramos ese día concreto. Ben, agora pasamos ás vosas preguntas, que vexo que estades escribindo tamén por aí no Instagram. E antes de nada, gustaríame aclarar unha dúbida que xurdiu a última sesión que nos vimos, hai 15 días, se non me equivoco. Que dúbida xurdiu? Eu recomendeivos o conxugador de verbos da Real Academia Galega, do Dicionario da Real Academia Galega, e alguén fixo algunha búsqueda e preguntounos que pasaba con esa primeira persoa do futuro dun verbo, que non recordo cal era. Se a persoa estás por aquí, pois agora vimos aclarar, senón, cando vexa o vídeo, pois
tamén responderemos a esta dúbida, non? Decía que como que non atopaba que non entendía por que lle saía esa persoa, esa forma na primeira persoa do futuro do verbo, pois andar invento. Entón, hai algo que non vos dixen, estou agora, seguro que estades vendo xa a páxina web do Dicionario da Real Academia Galega e vou facer unha búsqueda dun verbo. O verbo pode ser o verbo andar, doulle a buscar e aquí apareceme esta opción de conxugar. Se lle dou a conxugar, fixadevos que me está falando dos tempos, están divididos en indicativo, aparece aquí moi escondido, non? Indicativo aquí é subxuntivo, polo tanto, o que estaba vendo esta persoa outro día era o presente de subxuntivo, por iso non lle encaixaba demasiado esa conxugación, non? Se queredes ver os verbos en indicativo, tedes que ir aquí a esta columna e podedes ver o presente, o pretérito pluscuamperfecto, o pretérito imperfecto, podedes ver o futuro, o pretérito perfecto ou o condicional, que son esencialmente os tempos en indicativo en galego, e do subxuntivo temos o presente, o pretérito imperfecto e un futuro. Despois, no lado do imperativo, teríamos anda e andade, que son as dúas formas imperativas, a singular e a plural, e o infinitivo conxugado. Eu andar, ti andares, el andar, nos andarmos, vos andardes, eles elan andaren, perdón. No xerundio, formas rematadas en ando, endo, indo, e o participio en ado, normalmente, ado e doído, segundo as conxugacións. Andado, andada, andados ou andadas. Isto non son formas persoais, senón que teñen simplemente variación de xénero e de número. Dignos relacionado con isto. Como vexan a primeira persoa del singular do verbo ouvir, flipan. Pois fíxate que me parece unha cousa guai de buscar, xa que estamos aquí metidas. Moi ben traído. Non me acordaba desta conxugación. Presente indicativo do verbo ouvir, ouzo. Está moi ben. Ouzo, ouves, ouve, ouvimos, ouvides, ouven. Fixadevos que verbo super irregular, ouvira para o pluscuamperfecto, ouvía, igual é o que máis empregamos, ouvirei tamén, ou ouvín. Normalmente igual utilizamos máis escoitei, non? Ou escoito, non ouzo, perdón. É que eu, a verdade, nunca conxuguei a primeira persoa do presente indicativo, do verbo ouvir. E o subxuntivo tamén é gracioso, non? O sea, gracioso en canto a dificultade da forma. Ouza, ouza, souza, ouzamos, ouzades, ouzan. Aquí sí que hai máis regularidade. Vede que o lexema é ouzeta, ouza, as a, e o resto son as desinencias de sempre, pero vaya, que aquí hai moita irregularidade. Moi ben traído, grazas polo comentario, porque estivo moi ben traído. Simplemente queríamos recordar, non? Que tedes que mirar que en realidad que se estades en indicativo ou en subxuntivo, en que aspecto, non, ai, Dios mío, en que modo estades, se estades en indicativo ou en subxuntivo. Ollo con iso porque, claro, pode dar lugar a problemas, non? É certo que non está moi marcado, non? Entón pode darnos lugar a confusión. Ata aí o que quería comentar sobre isto, e vexo que hai varios comentarios, polo menos no Instagram. Alguén nos di, habitualidade aquí, adoito ir camiñando o traballo cando non chove, pois excelente produción, que foi a mesma persoa que nos trouxo o verbo ouvir. E despois tamén temos outro comentario que di o exame dos celgas este domingo. Tes algunha recomendación para estes poucos días que quedan? Non sei se focalizar no vocabulario ou na gramática. Vale, aquí a pregunta é a que celga te presentas? Depende. Vai a resposta máis galega, acabo de dar, non? Estereotípicamente galega. Non sei a que... Depende a que celga vos presentedes. A recomendación para o celga é que hai que facer todo ben, aínda que sexa celga 2, vale? Pois todo ben, aínda que sexa en pequenas doses, non? Sabedes que o exame do celga é un exame moi concreto, non? Moi completo, perdón, que trata pois dende a proba auditiva, a proba de escrita, a proba de lectura, comprensión e demais.
No caso dun Celga 2, que é un nivel pois así máis accesible, non? Que non é o temido Celga 4, que todo o mundo lle ten como moito respecto. Para estes días que quedan, pois igual centrarnos máis na gramática. Igual céntrate máis en que as construcións gramaticais, estean ben feitas e o vocabulario, con un vocabulario básico, vas poder aprobalo sen ningún tipo de problema. Centradevos máis en cuestións gramaticais, que iso sí que é moito máis relevante neste punto que a cuestión de vocabulario. Bueno, como consello, pois ler moi ben o que se pide, intentar contestar con toda a calma que poidamos, intentar repasar sempre o que escribimos e nada, que seguro que vai excelentemente a todas as persoas que vaiades presentarvos o exame. Creo que temos máis comentarios. Habitualmente vou mercar os luns. Vale, Dinora, moitas grazas. Estaba eu pensando que había algo aquí que non sei se é o complemento temporal dos luns ou o adverbio habitualmente, pero hai algo que me está batendo aí raro. Habitualmente vou... Sí, vale, habitualmente me vale. Vou mercar os luns. Grazas pola túa chega. Non sei se hai algunha máis por aquí. Non temos ningunha máis. Vale, pois eu no Instagram creo que tampouco dixestedes nada máis. Grazas polas que eu fixen o Celga 4, dinos, o sábado anterior, e ponnos caras de sorrir, pero con bagua. Entón, non sei se que foi ben ou se é que foi mal. Non sei se é emocionante o resultado ou se foi terrible. Con todo, coas probas do Celga non desesperedes. Non é traballo perdido. Sabedes que na páxina do Celga, isto non é nada novo que vos vou contar, sabedes que na páxina do Celga tedes recursos, tedes os libros, tedes os exames de anos anteriores, tedes bastantes recursos que vos poden axudar a preparar o exame. Sí que é certo que, aínda que teñades eses recursos aí, non se vai repetir, non? É dicir, non van facer un exame igual, pero os contidos máis ou menos son sempre os mesmos. Entón, aínda que vos presentarades este ano e non acadarades o resultado que esperabades, xa tedes camiño andado para o ano seguinte. Entón, pois, o meu consello é que non desesperedes, que é algo que podedes sacar sen problema, que foi difícil. Sempre hai a verdade é que sempre hai ese sentir, non? De que o Celga 4 adoita ser máis difícil. Bueno, pois ánimo, anímote a que continúes presentándote o ano que ven nas seguintes convocatorias, porque é algo que podedes facer sen problemas, xa veredes. Algunha cousiña máis? Vale, a ver, aínda temos tempo para que sigades facendo algunha oración desas que vos dixen, porque en realidade, sobre todo tamén se estades pensando en preparar exames de aptitude de idiomas, non? Ou de nivel de idiomas, en realidade, pois está ben que todas as opcións que teñades para practicar, as vaiades utilizando. A ver, os contidos deste curso, agora que estou pensando no Celga e demais, os contidos deste curso non sendo enfocados para o Celga ningún, porque non están, grazas a ti, porque non están pensados para un Celga, non? Como tal, é dicir, é un curso máis divulgativo no sentido de, bueno, de que abrangue moitas máis cuestións menos polo miúdo, non máis a boa pluma que un curso de Celga. Pero aínda así, tedes moitos recursos aquí que vos poden servir para complementar esa formación que tedes para preparar o Celga, non? Recursos que vos poden ser útiles, pois todos as recomendacións que damos aquí de lingua galega normalmente, ben sexan libros, ben sexan documentais, películas, podcast, non sei, vídeos, xente en redes sociais, o que sexa. Todo iso vai vos axudar non só a adquirir unha mellor fonética, no caso do Celga da parte oral, neste caso concreto, senón que tamén vos vai nutrir de vocabulario, por exemplo. Ás veces, a forza de escoitar
certas palabras, iso vaise contaxiando, non? Entón, o formato podcast, por exemplo, xa que hoxe falamos deste, o formato podcast é sempre moi amable, pois, telo por aí, mentras estás facendo algo, cociñando, limpando, o que sexa, estudando, non? Bueno, estudando igual é un pouco máis complicado, pero sempre se presta moi ben a consumir en segundo plano, non? E iso, pois, vai vos axudar sempre con temas de vocabulario, de construccións sintácticas, colocación dos pronomes, acento, prosodia e demais. Vai vos axudar moitísimo. Están nos dicindo polo chat tamén que espero aprobar nesta convocatoria. Eu tamén o espero. E hai outro comentario máis, así que adiante. Miña filla habitualmente vai facer exercicio. Moi ben, moitas grazas, Dinora. Creo que, Dinora, quedaches con esa cousa que eu dixen de ai, non sei se hai aquí algo que non me acaba de convencer, se eu habitualmente ou é o complemento circunstancial de tempo da todos os luns, creo que era. Entón, reformulaches e este está excelentemente. Moitos parabéns e grazas por traer a túa produción aquí tamén. E non sei se hai algunha cousa máis. Estades moi pouco animadas. Aquí hai outra. Soño en Morra, na Galicia. Próximo ano quero xa deixar o Brasil pola España, a Galicia. Vale, alguén que se quere vivir para Galicia. Bueno, dende o Brasil, entendo aquí. Pois aquí sempre portas abertas para coller, non? A quen queira vivir para aquí. No caso do idioma, para ti non sería ningún tipo de para ninguén deste curso, pero o galego en concreto non sería ningún tipo de hándicap, porque xa sabedes que este continuum lingüístico maravilloso deixounos cun contaxio de linguas portugués-galego que nos permite unha intercomprensión altísima, así que, pois, na parte do multilingüismo aquí vas a estar xenial. Que máis? Algunha cousiña máis? Non temos nada máis? Vale, pois entón ímolo deixar aquí. Se vos parece, me gusta Galicia, dinos. Claro, entendo que para tomar a decisión, non? De querer vir para aquí, entendo que sí que che ten que gustar. Non é algo que comprendemos, é algo que te entendemos. E o último comentario antes de pechar. Normalmente vou a pasear. Vale, Julia, moitas grazas, pero fíxate, aquí vamos facer unha pequena corrección. En lugar de vou a pasear, acordadevos que a perífrase ir a máis infinitivo en galego non existe, senón que se elimina ese a. Normalmente vou pasear, sen o a. Ese ir a que temos en lingua española, en galego non copia, non fai calco. Polo tanto, cando temos unha perífrase que en español é ir a máis infinitivo, en galego elimina o a. Normalmente vou pasear, quedaría así. Pero moitas grazas e moi ben feita tamén a túa achega. Dinos, Víctor, tamén por José, primeiro pregunta, ¿cuál es el horario de las clases? Pois as clases empezan sempre ás nosas 8 da tarde, que creo que son as 3 na Argentina, se non me equivoco. Pero son as 8 da tarde, hora local de Galicia, non? Despois, calculadevos a voso cambio horario. Vale, dinos tamén, Víctor, me encanta el gallego, lo entiendo todo porque siempre escuchaba a mi padre y a mis abuelos, pero me falta la habilidad para hablarlo. Habilidade, Víctor, eu anímote a que te lances, porque se xa tes todos eses inputs no teu repertorio, non, de entender e de escoitar, xa verás que ese último empurrón, que é, pois, empezar a facer algunhas frases en galego, vaiche ser moi fácil. O ter todos eses inputs que son coñecemento, non, da lingua, vaiche ser moito máis fácil. Eu anímote a que así o fagas. E mandannos saúdos tamén dende Caracas, Venezuela. Quero ir a vivir a Galicia. É algo que comprendemos perfectamente. En Argentina comienza a las 16 horas puntual. Vale, dixen as 3, verdade? Equivoqueime eu de zona de uso horario. Polo tanto, as nosas 8, as vosas 4 da tarde. Ben, grazas a todos vos que nos mandades grazas aí polo chat. E creo que... un último comentario. Obtiven a nacionalidade española por parte de abuelo nacido na illa de Lanzarote.
Poden recibirme en Galicia? Pois non o sei, a verdade. Estas cuestións todas sobre obter nacionalidades e demais, tedes que facer chegar as preguntas ao órgano competente. Supoño que a Secretaría Xeral de Inmigración pode vos resolver todas estas dúbidas entón, pois, podedes mellor facelas chegar aí. E dinos o último, estás hablando en gallego, pero se entiende absolutamente todo. A verdade é que a intercomprensión, como vos digo sempre, non? Galego-español, galego-portugués é altísima. Sí que é certo que a miña variedade de galego axuda, porque é un galego que se parece máis ao estándar que pois un galego que tivera trazos máis dialectais marcados, non? Como que escoitamos aquí en moitos dos vídeos, entón iso vai axudar, pero a intercomprensión vai ser sempre moi alta a intercomprensión. Pois nada, ata aquí imos deixar aquí a clase de hoxe. Como sempre, agradecida porque estiverades aquí durante este anaquiño, polas vosas preguntas e achegas no chat, e vémonos o vindeiro martes, a hora de sempre. Que teñades moi boa semana e que pasedes moi boa tarde. Chao!